está ben aprender a metodoloxía, eso traballar con outra xente que está interesada no mismo, encontrar un equipo que está ben organizado. Claro, non nos va a deixar atopar aquí dicir, o tesouro do Castro nin os esqueletos da Guerra Civil, pero bueno, eso, para probar como se traballa con estas ferramentas está ben. Onte que estiveches, pode cuidado, porque estáis as murallas. Pero creemos que no, porque creemos que aquí hay un supuesto. En Aldenco de Sedes hai uno de Valle, das Quintas. Pero yo me apunto a todas, a mí me da igual. Encontrar el... Está ben porque permite que a xente se aproxime, toque sobre o terreo e toque restos arqueolóxicos e poida ter unha vinculación máis forte co seu pasado, vamos, e co seu territorio.